Bueno, moi bo día, benvidas, benvidos. Dá comenzo a sesión extraordinaria do Pleno Municipal que ten como único punto da orde do día toma de coñecemento da renuncia ao cargo de concelleiro e alcalde do Concello de Carballo de Evencio Ferrero Rodríguez, presentada con rexistro de entrada número 5433 de 1 de outubro de 2025. Ten a palabra a secretaria do Concello. Bos días. O día 1 de outubro de 2025, mediante escrito presentado no Rexistro Municipal, Evencio Ferrero Rodríguez, concelleiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, presenta a súa renuncia ao cargo de alcalde e a condición de concelleiro do Concello de Carballo e solicita que a súa renuncia sexa admitida a trámite. Nesa mesma data, formula a súa renuncia anticipada a condición de electa polo Bloque Nacionalista Galego Begoña Moscoso Varela, o que consta en certificado emitido por parte da Secretaría Municipal o día 2 de outubro de 2025. A vista destas renuncias, así como do disposto no artigo 182 da Lei Orgánica 5.1985 de 19 de xuño de Réxime Electoral Xeral e na Instrucción 1/2025 do 30 de xaneiro da Xunta Electoral Central sobre sustitución de cargos representativos locais, o Pleno Municipal. Primeiro, toma coñecemento para a súa efectividade da renuncia formulada por Evencio Ferrero Rodríguez á súa condición de concelleiro do Concello de Carballo, así como o cargo de alcalde derivado desta condición. E segundo, solicita da Xunta Electoral Central que expida a credencial acreditativa da condición de electo a favor do seguinte candidato que figura na candidatura presentada por parte do Bloque Nacionalista Galego ás eleccións municipais de data 28 de maio de 2023, Daniel Barreiro Quintáns, para os efectos de tramitar a sustitución no cargo representativo. Moi ben, moitísimas gracias, Marina. Por parte dos grupos municipais, ten a palabra Mari Carmen Vila, voceira do Grupo Socialista. Ben, bo día. Quería aproveitar, en primeiro lugar, para aproveitar este pleno para darlle as gracias ao señor alcalde de Carballo, o señor Evencio Ferrero, polos momentos compartidos, polo apoio recibido. Lévome grandes aprendizaxes e gratos recordos. Tamén darlle as gracias pola dedicación estes anos para intentar facer de Carballo un lugar mellor, un lugar de convivencia e respeto, posicionando o noso concello no lugar que lle corresponde, tanto dende a oposición como dende o goberno como alcalde de Carballo. En todo caso, desexo o mellor. Foi un placer compartir con vostede estes anos e este salón de plenos e, en todo caso, parabéns, señor alcalde, xa está xubilado, menos mal. Por parte do Grupo Popular, o seu voceiro, don Rubén Lorenzo, ten a palabra. Moi bo día, gracias, señor alcalde. Bo día á corporación. Intentarei ser breve. Moi bo día a todos os carballeses e carballesas e a todos os que vos achegastes a este salón de plenos do Concello de Carballo. Hoxe, neste pleno extraordinario, despedimos a un alcalde que pode ter a honra de dicir que serviu a Carballo como rexedor do goberno local nada máis e nada menos que 22 anos. Neste século XXI, no que estamos absolutamente embebidos na obsolescencia programada, no que todo é máis efímero, no que as modas desaparecen case antes de chegar, no que as mensaxes van a golpe de tweet ou de TikTok, e no que a opinión pública mantén certa desafección dos líderes políticos e das siglas dos partidos, paga a pena, un día como hoxe, pôr en valor o mérito que ten quen deixa hoxe o bastón de mando de Carballo. E o fai por unha decisión voluntaria, persoal e seguramente moi meditada, feito que engade valía e que fai que o despidamos como corresponde, con respeto e con agradecemento. Como carballés que son nado nos anos 80 e criado nesta vila,
Non podo negar que Evencio é xa unha institución para todas e todos nós, e que xeración tras xeración vimos como a súa vocación de mestre engadiu a de alcalde. E gustaríame destacar, por querencia persoal, a pegada que deixa no deporte carballés, sendo un dos fundadores da Asociación Deportiva Xiria, baixo a que moitos e moitas crecimos no mundo dos deportes, e que é un exemplo claro desta a súa dobre vocación. Aquela pequena asociación hoxe xa é unha entidade propia e con posicionamento en primeira fila do deporte galego, algo do que todos estamos profundamente orgullosos. Hoxe non é día para discrepancias políticas, nin para críticas e debates, que se deron, pero sempre dende o respeto. Hoxe é o día no que, lonxe de buscar o que nos separa, debemos apelar ao que nos une. Está claro que o que nos une é o interese dos veciños e veciñas de Carballo e a necesidade de volcalo no servizo público dende a política municipal. Dixe a miúdo que na política local o que conta son as persoas, pois tras máis de 2 décadas como alcalde queda ben claro que Evencio reuniu esas virtudes que fixeron que a maioría dos carballeses e carballesas o elexiran, o elexírades. E por iso, Evencio, que ao marxe do que emocionalmente supón para ti esta despedida da vida pública, porque ben seguro que seguirás preocupado polas cousas cotiás de Carballo, creo que o que hoxe debes sentir é orgullo. O orgullo de pasar a historia deste lugar, emblema de Bergantiños, como o alcalde que máis tempo estivo á fronte deste concello. Está claro que dende calquera sigla política, todos os que aspiramos a ocupar o posto que hoxe deixas, teremos unha referencia para poder gañar a confianza dos veciños e das veciñas e para dar estabilidade á nosa vila. Dende o Grupo Municipal Popular, desexámosche unha feliz e longa xubilación e esperamos seguir véndote na vida social e cultural carballesa, activo, pero máis descansado. Máis nada e moitísimas gracias, alcalde. Moitísimas gracias, señor Lorenzo, pero unha brincadeira. Xa sabe que con vostede sempre que teñer algunha. En calquera caso, non sería o alcalde máis lonxevo do Concello de Carballo. O que me gaña era don Gregorio Chillón de la Fuente, que estivo 26, 27 anos. E penso que ese récord está ben e non me apetecía intentar sobrepasar a don Gregorio. Moitísimas gracias. Ten a palabra o voceiro do grupo do BNG e do grupo de goberno, don Xosé Regueira. Moi bo día, eu non vou ser breve, vou ser todo breve que poida. Como estás, Evencio? Bueno, moi bo día, concelleiros, concelleiras, veciñas e veciños de Carballo, amigos e amigas que hoxe nos acompañades neste pleno tan especial para nós e para vos tamén, supoño, no corazón desta corporación que é este salón municipal, eu creo que máis para dicir adeus, para dar as grazas a un home que marcou a historia recente da nosa vila e con ela tamén e sobre todo as nosas vidas en momentos tan importantes que perdurarán na memoria colectiva de todos e todas nós. Poden creerme se lles digo que teño intervido en momentos moi delicados neste salón de plenos, sobre todo no primeiro mandato que me tocou a min estar por aquí, mas nunca pasou pola miña cabeza ter que facer esta intervención. É unha honra que lle agradezo aos meus compañeiros e compañeiras, que me vai resultar difícil e que por iso, raro en min, traio papeles, por si acaso, e sempre pensei que este momento o merecería unha persona que leva máis anos de militancia e que comparte militancia desde o principio con Evencio, como é este señor que teño á miña esquerda, xeográfica, que é Luís, que podría ser o momento dunha amiga persoal e a persoa que máis veces a substituiu como alcaldesa accidental, que é Belén, ou quen vai recoller o testigo na alcaldía como é Daniel.
Mais vou ser eu, deronme liberdade para dicir o que me dé a gana, non saben o que vou a dicir, polo tanto, agradecedolle moito e voume dirixir en nome de todos e todas elas e eles. Dixéronme que iba a cortar a cabeza a cámara, pero eu, con permiso da alcaldía e por respeto tamén este momento a él, voume erguer para dirixir estas palabras que non van a ser máis ou menos o tempo que dirixiu Rubén, tampouco vamos aquí a discutir. Así de paso, tamén me gustaría facer un reproche. En na silla que estaba Rubén, estuvo cando eu entrei en esta corporación Alberto Sueiro Pastoriza, e non poucas veces me fixo traizoar a disciplina de grupo, aínda que só fora por xestos, cando decía que estas sillas eran auténticos potros de tortura, son, bueno, unha cousa que Evencio nunca tuvo oídos nin desexo de facernos caso, nin a Alberto, nin a mí. Pódeme creer que seguramente son as sillas máis incómodas da democracia representativa a nivel local. Pero eso tamén demostra que Evencio Ferrero sempre entendiu a súa política. Eu creo que é un exemplo moi claro. Todo o investimento, recalco, faise fora das portas da Casa do Concello. E todo o que pidamos para dentro do Concello é un gasto. Sempre foi así e eu creo que tamén é un bo exemplo da súa xestión. Evencio é o noso alcalde dende o ano 2003, mas tamén creo que as palabras de Rubén e de Mari Carme así o demostran, é un piar fundamental da nosa democracia municipal, porque é concelleiro xa dende o lonxano 1979, xa choveu. E como demostran as incontáveis mostras de cariño e respeto feitas público durante estes días tras coñecerse a súa decisión que estamos oficializando hoxe, tamén é, para moitas persoas, amigo, para outras moitas líder e para tantos e tantas de nós, un faro político. Iba a chorar Belén, eu non iba a chorar. Vale. Hoxe, prezado Evencio, dimites como alcalde, mas o teu legado queda grabado non só nos edificios municipais, nos nosos rueiros, nas nosas prazas, nas prazas deste concello, por certo, sen necesidade de ninguna placa conmemorativa, senón tamén queda grabado nos corazóns de todas as persoas que partilhamos contigo este proxecto común que se chama Carballo e ese soño nacionalista e progresista que nos uniu durante décadas. Permíteme que comece por algo que para mí é moi persoal e que seguramente nunca che contei, porque para min é máis que un alcalde ou que un compañeiro de organización política, é un referente político. Eu lembro, como se fose hoxe, na miña etapa de estudiante do Instituto Alfredo Brañas, o día que mantivaches unha reunión con todos os alumnos que representábamos ao resto do estudantado do Alfredo Brañas naquelas folgas dos anos 80. Falando con paixón do noso pobo, falando da nosa lingua e falando, sobre todo, do noso futuro. Dende aquel día, mentres outros estudiantes que representaban alumnos de outras clases agardaban a visita do líder estudiantil daquela época, o que salían nos telexornais, que se chamaba David Balsa, que, por certo, nunca chegou a Carballo, xa o dicía o poeta, nunca virá de fora nin remedio, nin esperanza. Eu agardaba que volvese a reunirse con nós aquel señor con barba, porque a tiñas, con gafas, que tamén nos falara naquel momento e que, xunto con unha amizade que aínda conservo do Concello onde son originario, Xosé Collazo, se convertira nos meus dous primeiros referentes nacionalistas. Naqueles días, sin sabelo, Evencio Ferrero, plantaches en min a semente do compromiso político e seguramente moitísimas outras alumnos e alumnas que ao longo do tempo tamén nos fomos unindo ao proxecto do BNG. Foches o catalizador desa decisión e ao longo dos anos, para todas e para todos nós, o noso líder incuestionável, ademais e sobre todo de un ser humano absolutamente excepcional. Grazas de corazón, Evencio, por ensinarnos que a política é tamén humanidade. O mellor dito, que a política sin humanidade non é nunca política. Nunha entrevista no ano 2019, dixeches, comentabas, levo 40 anos dando mítines que non cansan, mas o relevo está á vista. Unha frase que creo que resume unha vida ao servizo da xente e que tamén anticipaba este momento. Eses 40 anos, agora 46 anos de mítines, non foron só discursos. Foron anos de dedicación sin fisuras e paixón auténtica por Galiza e por Carballo. Por iso, agora,
e coa gratitude e admiración por ese longo percorrido político que quero repasar contigo e repasar con todas as persoas que están aquí algunhas das circunstancias que marcaron estes máis de 22 anos de política municipal baixo a túa presidencia. E aproveito para saudar a persoas que compartiron desde a oposición este salón de plenos con nós e a que lles gardamos e Evencio lles garda un profundo respeto porque sempre foi o respeto que marcou a vida política desta corporación. Cando chegaches á alcaldía no ano 2003, un 17 de xuño, nun pleno cargado de emoción e de esperanza, no que fixeches posible un tripartito co PSDG-PSOE, en aquel momento co CDI, ven entrar o señor Andrade hai un momento. Pechabas, e pechaba ese tripartito, 24 anos de goberno do Partido Popular. No teu discurso de toma de posesión, que seguro que recordas porque tens moi boa memoria, destacaches a legitimidade daquel tripartito, daquela cuestionada, daquela coalición, con firmeza, mais sempre, como foi sempre un sinal identitario en ti, con ton conciliador. Contas con frecuencia, ou con bastante frecuencia, como aquela mesma tarde na praia, unha xornalista, aquela mesma tarde da toma de posesión, unha xornalista che chamou para preguntarche que opinabas da moción de censura que se estaba negociando naquel momento. Os teus adversarios políticos naquel momento, e así mo teñen manifestado, tomando cafés, que te bautizaron como Evencio el Breve. Clavaron, non? Xa perdín os papeles, pero non me viene. Co tempo, un cargo importante tamén do Partido Popular, non hai moito, comentoume que pasaches a ser de Evencio el Breve, Evencio o Resucitado. Lembro tamén como neses primeiros meses, porque Evencio Ferrero, tendes que, se voltades a vista atrás, no 2003 xa había móviles, e facía unhas declaracións á prensa dicindo que o cargo incluso che estaba cambiando os hábitos cotiás, como ter que andar con móvil. Ese aparello que tanto tardaches en darlle cuartelillo e que tanto tardaches en ter un, non? Resistíaste el, e esta alcaldía tamén foi a que te obrigou a andar cun aparello que, por certo, xa hai bastante dependencia del, ti sabes. No 2007 consolidaches xa un bipartito co PSDG-PSOE e no 2011, ano que, por certo, eu entrei a formar parte desta corporación como voceiro, gobernamos nunha minoría nun contexto de crise económico e negociando con moita paciencia e logrando cada apoio e, sobre todo, o apoio aos orzamentos durante aquel mandato. E a primeira maioría absoluta chegou en 2015, con 11 concelleiros. E neste mesmo salón, no pleno de investidura, tamén nun 13 de xuño, con enorme orgullo pronunciaches unha frase que viña repetindo naquela campaña electoral e que hoxe é un lema de gobernanza en Carballo. Dixeches, entre todos facemos historia e de Carballo un bo lugar para vivir. Foi a primeira vez que ese lema empezou a sonar tamén como un lema de gobernanza. Xa no 2019 e no 2023 reforzaches o teu liderado político e social con 12 e 13 concelleiros, respectivamente, sendo a sexta investidura o 17 de xuño de 2023. 20 anos xustos despois de que Evencio el Breve tomara a posesión. E con este salón ateigado, como está hoxe, rematabas o teu discurso cun emotivo por Carballo, grazas, mil grazas. En todos estes escenarios mantiveches un fondo de respeto polas institucións e polo que representan a democracia, o servizo público, a representación de todos e de todas, dos que votan a favor e dos que votan en contra, coa convicción de que as institucións deben ser o fogar común de todas as persoas que vivimos en este concello. Ese respeto polas normas, polos procedementos, polos rivais políticos, aínda nos momentos máis tensos que o houbo, como moi ben decía Rubén, é seguramente a lección humana que nos legas a todos e a todas, especialmente aos que partillamos contigo este proxecto. Ensiñáchenos que a política se fai con diálogo, con integridade, con empatía e sen rancores. Ana Pontón, que anda por aí, a quen vimos chegar unha tarde xa hai tamén bastantes anos, a súa primeira rolda de prensa que partillou contigo e conmigo en Carballo,
viña desde Santiago e veu por Santa Comba, por eso chegou tarde, sendo a deputada máis xoven do Parlamento de Galicia naquel momento, unha auténtica nena en sustitución de un tótem político como era Pilar García Negro para representar a nosa comarca, que hoxe nos acompaña aquí convertida nun referente político e social para toda a sociedade galega, para expresarche tamén o respeto e o agradecemento da organización política pola que daches os mellores anos da tua vida, como xa fixo estes días nun fermoso texto publicado na prensa escrita. Dixo no 2023, por certo, hoxe chegou cedo porque sabe, por Benvibre atállase moito, é sorprendido, non? Ana no 2023 dixo que, e volviu a repetir hoxe diante das cámaras e dos micros, que Evencio Ferrero é o mellor alcalde de Carballo e iso é un feito. E nós, as túas compañeras e compañeiros, sabemos que esa frase non é pura retórica política. Evencio Ferrero é o mellor alcalde da historia de Carballo porque sempre tuvo a capacidade necesaria para poñer a xente no fronte da política, no centro de todas as políticas. Moitas grazas tamén, por tanto, Ana. Só hai que ver o cambio que experimentou Carballo nestes anos. As 18 parroquias que conforman o Concello son hoxe un referente para Galiza e non eran o mesmo naquel 2003. Baixo o teu liderado, Carballo transformouse para ben, con crecemento sostible, con investimentos en infraestructuras que melloraron a vida cotiá das persoas, con parques, zonas deportivas, centros sociais, saneamento, que son iso que non se ve, pero que está e que levan moitísimos recursos en cada mandato, en cada ano. Ateou algunha persoa a que deixaches pintar murais nos penais, e facer festivais de cousas que a moita da xente non escoitará nunca falar, demostrando tamén que na política é importante tamén ter confianza e dar confianza. Todo iso, Evencio, leva a túa pegada política e a túa pegada humana, porque non foron só obras, foron espazos para a xente reunirse, para que as familias crecesen, para que os mozos atopasen oportunidades, espazos para facer comunidade e espazos tamén para construir democracia. O impulso e a modernización do polígono industrial, que xera miles de empregos, a revitalización do centro, esa ágora, como a ti che gusta chamar, onde Carballo fai vida, a aposta pola educación, pola cultura, polo deporte, a aposta pola lingua, como demostra ese premio Lois Peñanovo do ano pasado, un dos moitos premios á túa xestión municipal. Prezado Evencio, Carballo, en fin, hoxe é máis próspero, máis inclusivo e mellor. Tamén grazas a ti, ou en moitos dos casos grazas a ti. Cambiaches o Concello e non só con obras, senón con valores, que é o máis importante. Equidade, proximidade e visión de futuro. E fixéchelo sempre con máximo respeto ás institucións, esa lealdade institucional de que tanta gala facemos aquí e que ti nos enseñaches, asegurando que cada decisión fose transparente, xusta e ao servizo do interés general. Prezado alcalde, estas palabras quixeron e queren ser unha aperta colectiva. Un recoñecemento á túa dimensión política e humana. És unha persoa querida e respetada pola xente de todas as ideoloxías, porque trascendeches as siglas, falábamoslo Mari Carmen e eu fai un momento. E trascendeches coa túa empatía e co teu saber conectar, coa túa capacidade de conectar coa sociedade. Para quenes compartimos o proxecto de Negar Contigo, é o referente que nos fai mellores e que nos axuda a escoitar e a persistir e a celebrar as pequenas vitorias. Hoxe pechas un capítulo, pero abres outro cheo de posibilidades. Desexámosche de todo o corazón unha longa vida e cando menos outros 22 anos para disfrutar da alcaldía do teu propio tempo, que non é pouco, porque o mereces e porque o tes máis que gañado. Disfrutar deses paseos polo teu amado Carballo, da relectura dos libros que te inspiraron e da lectura dos que tes pendentes, do cinema e do teatro que tanto te enchen e tanto te gustan, do deporte, esa gran paixón, e desas viaxes que quedaron por facer polos compromisos institucionais. Disfruta da familia, de Nancy, tamén algo, e dos momentos coas persoas que amas e que sacrificaches polo compromiso colectivo. E, sobre todo, prezado Evencio, segue facendo moito do que facías institucionalmente, ou todo o que facías institucionalmente, mas agora a título persoal e sen as ataduras da representatividade. Segue facendo
segue defendendo a nosa xente, a nosa terra, coa mesma paixón, pero coa liberdade de quen xa cumpriu con creces. E non te saltes moito nos partidos de Xiria. Segue a ser ese faro que nos guía, e aínda que agora, dende a distancia, inspira aos que quedan. E de vez en cando, os lunes de pleno, mandanos un mensaxe para que digamos a Irache máis a Marina canto vai a durar a sesión. En fin, Evencio, grazas por todo, grazas por facernos partícipes e orgullosos dun proxecto que nos enche de ilusión. Carballo é mellor grazas a ti e nós tamén somos mellores grazas a ti. Mais mañán tes traballo. Toca manifestarse contra o xenocidio de Gaza nas ruas de Compostela, polo tanto, queda moito por facer. Longa vida e moita saúde para vivila, Evencio. Bueno, sabía que iba a ser difícil, o que non sabía que mo ibas poñer ti tan difícil desde o punto de vista das emocións, non? Bueno, moitísimas grazas a Xosé Regueira, moitísimas gracias a Rubén, moitísimas gracias a Mari Carmen, voceiros dos grupos municipais. Moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas por acompañarme nesta xornada tan especial, porque, sin dúbida, esta, para min, é a intervención máis difícil. É imposible contar as que tive neste salón de plenos, pero é a máis difícil que realicei ao longo de 46 anos. E, ademais, sinto que non tivera tempo estes días para preparala con máis vagar e con máis tempo. Foi unha semana, e iso que pretendíamos que fora así bastante áxil e sorprendente incluso, pero a verdade é que as emocións desbordáronnos, non? Bueno, pois eu agardo ser capaz de superar as fortes sensacións e emocións que teño nestes momentos. Xa digo, nestes días, que foron días moi intensos, percibín a vosa comprensión, sin dúbida, e, desde logo, o apoio pola decisión tomada. E quero trasladarvos a todos e todas vós a felicidade que sinto. Sabedes que desde o ano 79 formo parte da Corporación Municipal e que despois destes últimos 22 anos de alcalde decidín renunciar ao cumprir os 70 anos e pasarlle a testemunha desta alta responsabilidade ao diputado e concelleiro Daniel Pérez. Carballo queda, sen dúbida, en moi boas mans. Sempre terás, Daniel, o meu apoio, o meu cariño, a miña colaboración para todo o que precises e para o bo traballo e grande reto de seguir facendo de Carballo un bo lugar para vivir. E xa o dixen. Lembro con especial cariño aquela miña primeira toma de posesión como alcalde en xuño de 2003. Nun discurso improvisado, polas circunstancias dos resultados electorais, recollía con moita ilusión o bastón de mando que simbolizaba o poder municipal. Fago hoxe sinceiro agradecemento a todas as persoas que co seu voto fixeron posible aquela data tan feliz para min e para moitos de vós. E permitídeme que o personalice en Andrade Cristóbal e José Antonio Viña. Moitísimas grazas. O voto democrático representa sempre o poder de todos e todas vós que ca vosa decisión decidides en quen confiar. Pois para min ten especial significado que hoxe tamén nos acompañe Aurelio, que foi candidato e voceiro do Grupo Popular en este salón de plenos, o que demostra que en este salón de plenos sempre se debatiu en base a ideas e sempre se debatiu con absoluto respeto ás persoas que conformamos esta corporación. E iso debería ser un exemplo para todos vós, un momento no que o debate político non existe e só se cae no insulto e nas descalificacións degradantes, porque iso non sirve para construir un país.
Non existe para mí maior honra que representarvos durante tantos anos. Por iso, a miña mensaxe sigue sendo de esperanza, cos pés na terra e ollada no futuro, que seguro que será o camiño certo de construir un Carballo moito mellor. No ano 79, a primeira corporación democrática do noso Concello tivo un orzamento de menos de 400.000 euros. 400.000 euros. Para que teñamos presente o enorme salto que deu o noso Concello no ano 24, o orzamento achegouse a case que 50 millóns de euros. 125 veces máis. E nos vindeiros anos seguirá a incrementarse porque onte mesmo o Boletín Oficial do Estado publicou a resolución dos proxectos municipais que optaban aos fondos europeos e entre as 25 propostas aprobadas en Galicia está a nosa. E teño que agradecerlle ao Ministerio e ao Ministro que tivera o gran detalle de que o día que me despedía nos mandara para todos que nos mandara esta gran achega económica, porque Carballo terá oportunidade de administrar nos próximos anos outros 11 millóns de euros máis que permitirán acometer importantes proxectos nos que vimos traballando nos últimos anos, como é o edificio para entidades sociais ou un novo edificio cultural, que, sin dúbida, van a contribuir a impulsar aínda máis o vivo e forte movimento asociativo do noso Concello. Que bo agasallo, señor Ministro, nesta miña despedida. A Administración local precisa un financiamento xusto e hai que modificar con urxencia o marco legislativo local para adaptármonos ás novas demandas que a sociedade nos exixe. Por iso celebramos que Carballo sexa de novo beneficiario dos fondos europeos que servirán para un impulso importante no proceso transformador da nosa vila. Reitero de novo nesta sesión de plenos que todas as administracións estamos obrigadas a manter o criterio de lealdade institucional. A Diputación da Coruña xa o ten demostrado, aplicando uns criterios que teñen en conta unha repartición obxectiva para a totalidade dos concellos da provincia. Unha decisión na que tivo moito que ver a responsabilidade do noso voceiro e vicepresidente provincial, Xosé Regueira. Moitísimas grazas por todos os concellos da provincia. Transformar Carballo para que nos sintamos orgullosos de vivir aquí. Ese é o obxectivo. Un Carballo para as persoas. Para os 30.261 habitantes que figuraban onte, sabedes que teño unha teima cos números, figuraban onte 32.621 habitantes no padrón municipal. 4.000 máis nestes últimos 22 anos. Non está nada mal. Todo empeza a coller moita dimensión, e non será por non poder asumir a responsabilidade da alcaldía, ou por non poder seguir asumindo a responsabilidade da alcaldía, porque é evidente que experiencia hai abondo. Pero asumo como propia a reflexión que Xosé Meixeiras asinaba este xoves na Voz de Galicia. É tan importante saber renunciar como saber gañar ou permanecer. Eu non marcho para desaparecer. Voume para deixar paso aos que teñen que chegar. Facer que algo cambie para que todo siga igual, decía Lampedusa, reflexión que eu sempre critiquei porque me parecía excesivamente conservadora, pero que defendo é que hai que cambiar algo para que todo siga mellorando. Ti a tía dormindo. Ti a tía dormindo. Quen é? Non me fixei.
É a tía de Daniel. Sigo. No, como é a tía de Daniel, dame permiso para seguir. Pois está millón nas más de teu pai, que para iso é médico, e que para iso tamén é da familia. Continúo dicindo que ata os mellores equipos, por buscar ademais esa referencia deportiva, sempre buscan novos reforzos. Por algo será, non? Ninguén me abriu as portas de saída. E volvendo ao artigo de Ameixeiras, deixo a alcaldía sen escándalos, sen derrotas e sen tragedias. Agradezo o total apoio que sempre tivo dos compañeros e compañeiras do Grupo Municipal. A todos e todas vós, porque sodes un equipazo. Un grupo extraordinario que facilitou que gañáramos as últimas 5 eleccións municipais, o que ven a demostrar que os votantes de Carballo sodes vós e moi xenerosos. Moitísimas grazas polo apoio que sempre recibín. Entendo que chegou o final dun ciclo, pero sempre defendín que a política ten que ser un servicio, non un trono, nin un cargo vitalicio. E tamén temos dereito ao descanso. Permitideme hoxe, que é unha data especial, que lembre neste pleno extraordinario a persoas que marcaron o meu xeito de entender a vida, que en todo momento están a carón para dar empuxe e alento. A miña familia, a Nancy, María, Clara, pero tamén os que veñen atrás, a Lola, a Adela, a Antón, sempre agradecido polo voso cariño e apoio. O resto da familia que está neste salón de plenos, moitísimas grazas sempre. Permitídeme que saúde a familia do Valadouro, que polo esforzo kilométrico que fixeron para estar hoxe aquí, e tamén a quen se achegou desde Narón, Miño e Santiago. Moitísimas gracias ao voso apoio. Lembranzas agora que teño para estender este agradecemento aos amigos e compañeiras e compañeiros, amigos exemplares, no voso cariño, no voso compromiso permanente, na vosa axuda, cos que comparto moitas das cavilacións, propostas e iniciativas que nos siguen a dar toda a ilusión dos novos retos que Carballo seguirá a cometer. Agradecemento para sempre aos veciños e veciñas de Carballo por seguir facéndonos felices e máis nestas datas tan especiais. Por suposto, a Daniel Pérez, porque teño a doada certeza do teu traballo e compromiso para mellorar Carballo. Os grupos municipais do Partido Popular e do PSOE, desde a diferencia política, pero sempre, e recollendo a reflexión de Juan Carlos Castro, desde o diálogo construtivo e respetuoso, que debe marcar o comportamento institucional. Tivemos moitos debates co fin de mellorar Carballo e que estiveron marcados sempre polo rigor, o respeto mutuo e a educación, coa convicción de que as persoas estarán sempre por riba das discrepancias políticas. Ana Pontón, querida portavoz nacional do BNG, por entender e respetar a miña decisión, pero sobre todo pola túa preocupación constante por Carballo e por creer que o noso Concello é un exemplo do que outra Galicia é posible. Que así sexa. Desexo que esta renovada corporación siga a manter relacións abertas ao diálogo cos veciños, que os consellos parroquiais sigan sendo instrumentos válidos para deseñar as novas propostas de investimentos, que fuxamos do enfrontamento ou descalificación estéril, porque o diálogo constituye o apoio básico do debate para deseñar as melloras ou para resolver os problemas. Pido humildemente perdón polos erros que se puideron cometer en todos estes anos traballando polo futuro deste querido Carballo. E remato xa, desexando que esta nova etapa que comeza
para o noso Concello, permita continuar a transformación e mellora deste Carballo activo, dinámico, vivo e sempre emprendedor. Seguro que todos e todas desexamos os maiores éxitos a Daniel Pérez, por Carballo e por todos nós. Grazas, mil grazas, Daniel, por asumir este reto. Quedamos en boas mans. E vémonos... E como nos ensinou tamén Xosé Regueira, verémonos nas rúas defendendo a humanidade. Moitísimas grazas por todos vós, de sempre o meu cariño e recoñecemento. Se no 2003 empezamos facendo unha foto da corporación entrante, eu agradecería a todos os corporativos que fixáramos unha foto da corporación saínte no ano 2025. Moitísimas gracias, poñémonos... Ben, moi bo día, como non en todas as xubilacións que hai en este Concello, é tradición que o xubilado teña un agasallo, porque aquí decidiron que fora eu quen fixera isto, porque Belén, efectivamente, non por nada non iba a ser quen. Eu agradezco tamén, fago como Xosé Regueira, que se confiara a mí para eso. Grazas á Secretaría por deixar intervir alguén fora deste pleno. Moitísimas gracias. Evencio Ferrero durante estes anos fixo moitas cousas, moitísimas, e eu non son obxectiva, entón non vou dicir que foi maravilloso, pero había dúas cousas fundamentais que repetía e repetiu ao longo destes anos. Un é un poema de Avilés de Taramancos que algúns dos que estades aquí vos liu cando vos casástedes, que di: amor, non ves, xa non te quero nada, xa non sufro por ti. Eres tan túa que te vexo pasar como quen ve a lúa, tan alta, tan así como alonxada. Non te quero querer, porque a riada de tanto amor que teño está que brúa.
e temo que me deixe a alma núa, que me quede pobriña desalmada. Xa teño medo de quererte tanto como aínda te quería o outro día. Quero ser tan boiño como un santo. Quero ser teu irmán e quen te guía, darche tanto cariño, tanto, tanto, que sempre teñas luz na noite fría. Efectivamente, agardando que sempre teñas luz na noite fría e que deixes aquí o libro de Avilés de Talamancos para o futuro, agradecerche todo o teu traballo. Unha segunda cousa que fixo Evencio Ferrero en estes anos todos foi dar un regalo que vai ser sorpresa, vai ser unha sorpresa para Evencio, un regalo que é o regalo institucional do Concello, que é a sorpresa mayúscula deste Concello. Non me imagino que pode ser. Muchísimas gracias. Vamos a abrir. Non o imagino, non sei... Que pouco originais, non? No. Vese que non tuveron tempo para pensalo. No, pero somos orixinais. Moitísimas grazas. A originalidade está aquí, neste outro lado, que é un regalo, efectivamente, máis personal. E xa por último, porque así xa facemos todos xuntos, que agora estamos deseando tal, durante moitos anos houve moita xente que asinou neste libro de honra que consideramos que ti hoxe debes asinar tamén no libro de honra deste Concello de Carballo e que esperamos que así o fagas. Teño que abrilo. Pero non son capaz de abrilo. Non se pode empaquetar tan ben. O concelleiro de servicio sempre anda con ela. Bueno, espero que isto non vaya con cargo ao presuposto municipal. Se non poñolle reparo. Bueno, os artistas sempre melloran a realidade, Bueno. Se o sei, xubilábame antes, porque mira como me puxeron o pelo todo canoso. Bueno, moitísimas grazas, de verdad, de vez en cando, Rubén sabe, hai que botar brincadeiras, non? Porque na vida política, na xestión política, desde logo, o que non pode faltar nunca é o humor. Temos que aprender a reírnos hasta de nós mesmos, sin que eso signifique descalificación nin agravio, pero sí sempre co respeto personal.
repito que me sinto tremendamente orgulloso e feliz de estes anos, destes 46 anos, que tiven a responsabilidade de representar a veciños e veciñas de Carballo. E nos últimos anos, intentando gobernar para todos, sabendo que é imposible contentar a todos. E agora, se teño que firmar aquí, a verdade é que como non o esperaba, eu o que pediría era unha pequena moratoria, que mo deixen firmar o luns ou o martes, así traigo algo máis pensado, e así tamén veño de visita por aquí, polo Concello. Dádeme a moratoria ou non? Dádeme a moratoria? Sí. Pois, Mari Carmen, Rubén, sabes que isto a mí non me din nunca nada destas cousas, pero agora sí, que era iniciativa miña, se vos considerades, facemos unha foto de toda a Corporación Saínte. Saínte pola miña parte.